Ordinario do mes de outubro. Temos quórum, señor secretario. O primeiro punto é a modificación da ordenanza fiscal reguladora das tasas... perdón, a acta anterior. É algo que aprobámola por unanimidade. Moi ben, moitas gracias. O primeiro punto, modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa do Servicio Intermunicipal Delegado de Recollida, Tratamento e Eliminación de Residuos Sólidos Urbanos e dos puntos limpos da provincia de Ourense. Precisamente por este primeiro punto, acompáñame Xavier Bove, que é o xefe da área de Medio Ambiente da Diputación Provincial de Ourense, a quen lle agradezo que veña hoxe aquí precisamente a explicarnos a todos en que consiste esta modificación da ordenanza, xa que foi o seu departamento o encargado de elaborala. El nos dará as explicacións oportunas e tamén despois da súa intervención, se cualquera de vostedes ten algunha cuestión que el nos poida aclarar, este é o momento. Eu agradezolle unha vez máis a Javier que tuivera ben vir aquí a explicárnoslo, porque creo que ninguén millor que el para aclararnos este tema. Xa sin máis, Javier, tes a palabra. Moitas gracias, presidenta. Boa tarde a todos. O servicio de recollida que presta a Deputación ríxese por un convenio marco de cooperación entre a Deputación e os concellos da provincia, que data xa de decembro do ano 2014, polo que o servicio se organiza, ademais de xeito intermunicipal, como un servizo que se presta por delegación dos concellos. Entre as competencias que os concellos delegan a través deste convenio na Deputación, figura na cláusula segunda, apartado 2b, o establecemento, imposición e ordenación das tasas pola súa prestación de conformidade co establecido na legislación reguladora das facendas locais. Sen embargo, esta delegación non é unha condición sine qua non, porque hai concellos que no seu momento optaron por manter as súas ordenanzas fiscais en relación co da taxa. Entón, xa no ano 2009 se redactaron ordenanzas reguladoras da taxa por a recollida do lixo, cuxo ámbito de aplicación eran algúns dos 30 ou 40 concellos que naquel momento tiñan delegado esta competencia na Deputación. Posteriormente, no ano 2014, como consecuencia da subida que experimentou o canon de Sogama, fixose unha modificación desa ordenanza que é a que está actualmente en vigor pa meirande parte dos concellos que siguen tendo a ordenanza elaborada por a Diputación, se ven algúns concellos quedáronse coas que estaban en vigor naquele momento, elaboradas no ano 2009. Entón, no momento que a principios do mes de xaneiro se publica a revisión do canon único de Sogama, que nesta ocasión abre a porta a ter un canon non rebaixado, senón bonificado, a bonificación que se ofrece aos concellos ven condicionada a cumprir unha serie de requisitos. Un deses requisitos é que os concellos trasladen o impacto da bonificación económica, da bonificación do 10% no canon único de Sogama, que o trasladen aos usuarios modificando a ordenanza fiscal. Ademais, ten algunha dificultade engadida porque exixe que este traslado do impacto da bonificación se faga con efectos do 1 de xaneiro do propio ano 2019. Ben, nese momento, reunimos os concellos, creo recordar que por 11 de febreiro, para darlle contas desta situación e plantexábamos varias alternativas. A primeira delas era non adherirse á bonificación de Sogama, co cual seguiríamos pagando, todos os concellos seguirían pagando o canon único de Sogama sin acceder a este precio bonificado nun 10%. Isto non parecía lóxico. A outra posibilidade era reunir ou intentar cumplir as condicións exixidas por a resolución da Consellería e trasladar a vontade de todos os concellos adheridos ao convenio en cumplir
estes requisitos e poder certificalos antes do 29 de febreiro do ano 2020, que é a data límite para certificar o cumplimento destes requisitos. Ben, como xa digo, son varios os requisitos, pero o realmente importante aquí é que o traslado con efectos do 1 de xaneiro do ano 2019 do impacto da bonificación. Entón, primeiro, tiñamos que determinar cuánto é o impacto da bonificación do 10% do canon único de Sogama na estructura de custos de cada un dos concellos. Isto era relativamente sinxelo porque todos os concellos, con independencia da cantidade que a Diputación lles liquide por o servicio, todos teñen a mesma estructura de custos. A Diputación ten unha estructura de custo na prestación do seu servicio, repercúteo por poboación, polo tanto, o que varía é a cantidade, pero non o que pesa cada un dos custos. Analizados os custos, determínase que no ano 2018 o peso do tratamento do lixo en Sogama foi do 41,2%. Como a bonificación que establece a resolución da Consellería é dun 10% sobre o canon do ano 18, pois a conta é clara. O impacto económico que a bonificación de Sogama ten sobre os custos que soportan os concellos é do 4,12%. Ben, pois este impacto é o que a resolución di que habría que trasladar as ordenanzas fiscais con efectos do 1 de xaneiro do ano 2019. Tamén se abren varias posibilidades, modificar a ordenanza no ano 19, o que ten algúns elementos complexos, porque primeiro hai que aplicar unha retroactividade, que en principio sería posible porque é favorable aos cidadáns, está amparada por unha norma da Xunta, pero isto ten un trámite de tal xeito que moitos concellos habrían emitido xa recibos do ano 19, polo tanto, habría que entrar nun procedimento de compensación de recibos emitidos. Pareceu máis sinxelo facer outro procedimento que foi, ademais, falado coa Xunta e con Sogama, que é a de modificar a ordenanza pensando no ano 2020, é dicir, cobrar durante o 19 a ordenanza do 19, e modificar, facer os trámites para modificala con certa calma, para que entre en vigor o día 1 de xaneiro do 2020, pero incluindo unha cláusula adicional pola que no primer recibo emitido no ano 2020 se faga un desconto no recibo equivalente ao impacto da bonificación no ano 19. É dicir, que o efecto trasládase con efectos do 1 de xaneiro do 19, pero o traslado faise no primer recibo do ano 2020. Isto a Xunta entende que é correcto e este é o procedimento que puxemos en marcha. Polo tanto, fíxose o correspondente estudio económico que está no expediente. O estudio económico está pensado non somente para a modificación da ordenanza que elabora a Deputación, senón para aqueles concellos que, tendo o servicio prestado por nós, podan utilizar o estudio económico para modificar as súas ordenanzas no sentido que consideraran oportuno. Por lo tanto, non só se calcula o impacto económico, senón tamén se lles dan datos sobre cuánto foi a evolución do custo nos últimos anos ao obxecto de, por exemplo, Xinzo, que o fixo así, de trasladar outro tipo de modificacións á vez que se modifica a ordenanza. Tamén se incluye no estudio a ordenanza da Diputación o incluye unha fórmula de revisión automática porque o que se fai é aproveitar que se fai a modificación da ordenanza para actualizar en cuanto a normativa actual de indexación de tasas e prezos públicos. A lei de desindexación e o seu desenvolvemento posterior veñen a prohibir que as tasas e os prezos públicos estén indexados a índices xenéricos, por exemplo, o IPC. Non pode ser un método de revisión. Establecese unha posibilidade que é a de estudiar unha fórmula que está predeterminada no contrato ou na ordenanza e cuxos índices non están vinculados a temas xerais, senón a temas concretos.
Poderíamos, por exemplo, ter unha fórmula na que se aplica o índice de variación do combustible, de variación da enerxía eléctrica, de variación da mão de obra, pero non un xenérico. Entón, a fórmula que se propón recolle, primeiro, toda a normativa de desindexación que custos non poden ser revisados. Non poden ser revisados os custos de amortización, os custos xerais, o beneficio industrial, nin os custes de persoal se estes non se rixen exclusivamente por as normas do Estado en relación aos salarios dos traballadores públicos. Se se rixen exclusivamente por este procedimento, si poden ser incluídos na revisión. Entón, se ve do seu informe, por un lado, da propia estructura de custos, vese ou analízase cuántos destes custos son revisables e cuántos non. Non son revisables, quero recordar, o 5, algo por cento, e son revisables o 94 restante por cento. Por lo tanto, a ese 94% se lle aplica un cociente entre cuánto costou o servicio o ano anterior e cuánto costa o servicio este ano. Por lo tanto, é un índice que si recolle a evolución concreta deste servicio, non é un índice xeral, e ese importe de cada un dos anos vámoslo a certificarnos. Por lo tanto, con cada liquidación aparecerá ademais un dato a maiores que é o índice de revisión de prezos que se poda aplicar na ordenanza. Aínda que é automático, a ordenanza o que establece é que isto non se fai así sin máis, senón que unha vez feito o informe, validada por a Comisión de Seguimento, se fará unha resolución da Presidencia motivada, onde aparecerá cuáles son os índices e o porcentaxe, e, por suposto, será publicada no boletín. Entón, isto é a grandes rasgos o contido da modificación da ordenanza. Nun primer apartado modifícase o artículo 1, porque se incluyen todos os concellos que manifestaron estar de acordo con esta modificación, é dicir, que queren que no seu término municipal se aplique, que son algúns máis que os que estaban na ordenanza do 14. Por outra parte, inclúyense as novas tarifas rebaixadas nun 4,12%, inclúyese unha táboa número 4 que non existía antes, que fai referencia a esta disposición adicional que é o importe que en cada recibo hai que aplicar unha única vez no primer recibo que se emita no ano 2020, e inclúyese esta fórmula de revisión automática predeterminada. No expediente está o contido da modificación, creo que está tamén a proposta da redacción da ordenanza, e está o informe de Secretaría. No informe de Secretaría hai unha cuestión que pode chamar a atención, pero que quero, xa antes de que me pregunten, explicalo, porque se di que non se seguiu o procedimento previsto, aínda que o procedimento que se sigue entende que é válido. O procedimento previsto no convenio marco é que, pese a que é unha competencia delegada nos concellos, o convenio recolle unha serie de salvaguardas para que a delegación que os concellos fan na Diputación non sea un cheque en blanco, e, polo tanto, hai unhos mecanismos de control. Neses mecanismos de control inclúyese, en relación a delegación de competencias do establecemento, imposición e ordenación de tasas, inclúyese que para o exercicio por parte da Diputación das competencias delegadas para establecemento, imposición e ordenación de tasas ou precios públicos por a prestación do servicio, requerirá o previo voto favorable dos representantes do Concello na Comisión Xeral de Seguimento. Esta é a razón por a que non todos os concellos que teñen delegado a recollida do lixo na Diputación teñen a ordenanza da Diputación. Ben, este mecanismo é o que inicialmente puxemos en marcha na Comisión de Seguimento que se celebrou o día 29 de xullo, pois pedimos aos concellos representados ali que nos dixeran si optaban por esta ordenanza ou, por a contra, non optaban. Ben, o que ocurriu é que, pese a que ese era o día de decir sí ou non, pois houve unha serie de concellos
que nos dixeron pois que pospuñan a súa decisión. Claro, se o día da comisión hai concellos que todavía non nos din sí ou non nos din non, pois dificilmente podemos seguir con este procedimento. Ademais, encontrámonos con concellos que na comisión de seguimento nos dixeron sí e despois falando con eles nos dixeron non. E ao revés, concellos que nos dixeron non na comisión de seguimento e despois dixeron, oi, pois, xa que estades con isto, vou a facer. Bueno. Entón, ante esta situación, o que fixemos foi un procedimento que non é o previsto, pero que entendemos, e o informe da Secretaría tamén o entende así, que é un procedimento legal, pero ademais de maior seguridade xurídica, que é pedirlle a todos os concellos, a cada un dos concellos, que nos notifiquen un acordo do órgano competente no sentido, polo menos no sentido de sí. Os que non nos manden nada, obviamente, entendemos que non se entenden. Entón, todos os que figuran no artigo primeiro como concellos nos que se aplicará esta ordenanza son concellos que o día 14, o día que se convocou esta comisión e se notificaron estes acordos, nos habían trasladado oficialmente un acordo ou plenario ou un decreto da alcaldía no mesmo senso dicindo que no primer pleno que se teña se vai a validar ese acordo. Vale. Pero quería explicar isto porque figura, aínda que o secretario valida perfectamente o procedimento, entendemos que é de maior seguridade xurídica, bueno, pode chamar a atención que se haya advertido que non se sigue o procedimento que figuraba no convenio. ¿No? Creo que por a miña parte nada máis, hagas que se queira facer. Sí, cualquiera dos presentes, sí. Vamos a ver, quería intervenir porque é algo que me está tocando nestes momentos, digamos, moi de frente, porque, bueno, eu levo moi pouco tempo, digamos, na alcaldía do meu concello, se estou, digamos, traballando un pouco na revisión ou non da recollida do lixo, con quen vou facer ou non a recollida. A min a Deputación me fixo o pertinente informe que se pediu, e claro, me encontro co tema de que digamos, os costos, como ben dixo Xavier, se fai, digamos, en base á poboación, non en base, digamos, ao lixo que se nere, é dicir, independentemente do peso ou non que tú teñas en, que me corrixa aí se me equivoco, porque xa chigo levo tema. É dicir, se eu do meu concello, creo que neste momento os conveniados que a Deputación a recollida do lixo estamos en 50, ou están en 50 concellos, se non me equivoco, tamén. 52. A certificación, digamos, deses requisitos que pide Sogama se farán en conxunto, digamos, os 52 concellos, non se fará individualmente cada concello. Que quero dicir con isto? Pregunto, se eu do meu concello, digamos, fago un plan moi ambicioso de reducida de lixo por X motivos, non? Ou digamos, consigo facer eso, eu como certifico, digamos, de que eu antes levaba X toneladas a Sogama e agora levo menos, eso me vai repercutir, digamos, no recibo que lle pode trasladar aos meus veciños. Vamos a ver, co tema da ordenanza trátase de dar cumplimento a un dos requisitos, a un deles, que é o de trasladar o impacto que a bonificación poida ter no custo do servicio. É certo que hai outros requisitos, como son o de manter todas aquelas accións tendentes a reducir a xeración de lixo ou a implantación de accións tendentes a mellorar a recollida selectiva. Pero neste caso concreto, co tema da ordenanza, o que se trata é de dar cumplimento ao primeiro dos requisitos. Respecto de outro dos aspectos da pregunta é quen vai a certificarlle a Sogama para os 52 concellos que neste momento están adheridos, quen ten o contrato con Sogama é a Deputación. Por lo tanto, será a Deputación quen, antes do 29 de febreiro, lle certifique que os concellos X, fará unha relación, si cumpliron cos requisitos que en principio se recollían na resolución e que tamén en principio nos comprometemos a poñer en marcha. Pero será unha relación de concellos, porque de entrada hai concellos que non van a modificar a ordenanza, dos 52. É dicir, que eu lembro neste momento somente son 2 os que me manifestaron que non o iban a facer, pero, bueno,
non sei que damos cumplimento con 37, creo, 37, hasta 52, pois hai concellos que xa sei que sí, por exemplo o Xinzo, pero outros están todavía co trámite ou co posibles trámites que fan, pero hai dous que de entrada xa dixeron que non iban a tocar a súa ordenanza. Que vai a ocurrir? Que nós na certificación diremos estes concellos certificamos por a documentación que cada concello nos aporte ou por a nosa propia que sí cumpliron con este requisito, teremos que tamén facer unha relación dos concellos dos que non nos consta ou nos consta que non cumpliron. O efecto cual será? Que Sogama, a partir do 29 de febreiro, o que fará é, para eses concellos que non cumpliron ou non acreditaron cumplir, refacturarános ese 10% do canon respecto dunhas cantidades ou dunhas toneladas que teremos que sentarnos con eles e discutir, porque obviamente nós non entregamos o lixo perfectamente diferenciado por concellos. Pero, bueno, hai datos estadísticos de sobra que veñen a indicar cual é a produción media de un tipo de concello máis ou menos rural, máis ou menos urbano, non? Entendo que a discusión non será en se son 23 toneladas ou 23 e media, quero dicir, non? Pero o que sí se fará é facturarnos para eses concellos a bonificación que se veu aplicando, a Diputación terá que trasladarlle a eses concellos, non o conxunto dos 52 concellos, non, somente na liquidación que se faga a eses concellos en concreto. Non tería sentido que un concello se negue a modificar as ordenanzas, o sea, se negue, decida non modificar as súas ordenanzas, que a consecuencia dunha decisión de un concello a teñan que soportar o conxunto dos outros. Eso non ten. Bueno, iba un pouco máis alá da ordenanza, indudablemente cada concello ten que repercutir os costes que, por lo menos, que supón isto, e iba máis alá da motivación que pode ter eu con este sistema para reducir o lixo. Que motivación eu? Cando, se eu estou nun conxunto de 50 e algo concellos, me vai penalizar ou me vai bonificar en conxunto, é dicir, que o concello limítrofe ao mellor non fai ningún tipo de actuación para reducir o lixo, e eu como concello pode facer, digamos, moitas actividades ou non, pero non tiña motivación ninguna. Entón, creo que o modelo da Diputación neste caso ten que ir máis alá, é dicir, máis alá da recaudación e da recollida do lixo e leválo a Sogama. Creo que temos que empezar a pensar en reducir o lixo e primar de alguna maneira aqueles concellos que se fagan unha recollida selectiva o máis posible, porque senón realmente eu agora sí, teño moi fácil, pode combinar ca Diputación, ou pode seguir como estou, ou pode dar, pero non me vou, o sea, non teño motivación absolutamente ninguna para facer, digamos, un programa de compostaxe, de reciclaje ou de, digamos, de eliminación de residuos. Entón, creo que a Diputación, neste caso... O pagar por habitante. Exactamente. Creo que debería estudiar un sistema para poderlo facer, porque, normalmente, 52 concellos é máis da mitad da provincia o que está, digamos, facendo a recollida. Entón, é tamén, non digo responsable, pero sí o que, digamos, capitaliza que esa recollida, digamos, que como provincia de Ourense fagamos a recollida en mellores ou peores condicións. Entón, creo que temos que facer ese estudio e ir un pouco máis alá, porque senón nos basamos simplemente na cuestión económica na recollida do lixo. É certo, pero non é consecuencia do sistema de recollida ou do sistema de xestión intermunicipal. É directamente consecuencia do modelo de ordenanza. É dicir, as ordenanzas do lixo, a da Diputación e a de todos os concellos da provincia, a inmensa maioría das ordenanzas que eu coñezo en España non fomentan a reducción do lixo, porque págase, reivindícase a taxa o día 1 de xaneiro con independencia de que use ou non use o servicio e con independencia de que o use ou abuse del. Eso é certo. Hai que ir a un modelo de ordenanzas diferente, pero cambiar o modelo de ordenanza implica cambiar moitas cousas.
seguramente implique cambiar o sistema de recollida, seguramente implique cambiar a concienciación que todos os ciudadanos temos sobre a xeración de lixo e o propio servicio de recollida do lixo, a aplicación de novas tecnoloxías, de que o lixo só abra o contenedor na medida en que estes dado de alta no servicio, e para eso teñas unha tarxeta, na medida en que solamente utilices a bolsa autorizada por a que pagache. É unha cuestión complexa que ata de agora non está resolta en casi ningún lugar, al menos en España, en casi ningún. En algúns tense avanzado algo, pero non é un problema directamente relacionado co sistema de xestión intermunicipal e delegada, senón respecto de como se fai a recollida, de que condicións se pon para acceder ao servicio, de como se cuantifica, de como se mide a cantidad de lixo e o número de veces que un usuario utiliza, de que bota nos contenedores, é dicir, está ben separada, non está ben separada, e iso require de outras medidas que non son simplemente a ordenanza fiscal. É certo que a ordenanza fiscal é unha ferramenta importante, iso é certo, pero requerirá ese estudio minucioso. Sí, Bernardo. Bueno, a este respecto, Javier sabe a miña postura, aquí hai un tema que é Sogama e esa reducción, que eu creo que en boa medida non ten sentido que reduzcamos as tasas de lixo, porque o lixo ten un custe e a cidadanía debe entender que ese custe é real e en boa medida, no caso concreto de Galicia, que a expresión poblacional que temos, non repercutimos a totalidade dos custes. A maiores diso, neste caso Sogama, pois danos un brinde, pero un brinde que é moi cativo, posto que os incrementos que sufrimos por parte de Sogama e tamén os outros incrementos que houve, persoal, gasoil, etc., non foron repercutidos no seu momento, os concellos non os repercutimos, resulta que agora nos obrigan a repercutir esta baixada dun porcentaxe da taxa de Sogama, que non deixa de ser 2 euros, falando en plata, non? E a partir desde aí, pois un pouco incidindo no que comentaba o voceiro socialista nesta comisión, efectivamente eu creo que, como xa o trasladei na anterior comisión, creo que como Diputación Provincial se debería de traballar en un sistema de recollida especialmente da fracción de materia orgánica, que supón casi un 50% do lixo total que producimos, que haberá que estudar en cada caso acaídamente, posto que non pode ser o mesmo para a cidade de Ourense que para un concello como Verea, por poñer un exemplo, concello rural, pero que a propia normativa europea nos empurra cara aí. Estamos falando de 2020, horizonte 2020, con un 50% de reducción de lixo que deberíamos de ter e que non vamos a ser capaces nin de lonxe de cumplir, do 65% de 2025, e ou empezamos a tomar medidas cara aí ou vai ser moi complexo, non? Noutro senso, eu supoño que parte dos concellos, neste caso, que dependen da Deputación, o que se van a poder facer a maniobra que propuña a FEGAM, que era que, xa que non temos incrementado o lixo nestes últimos anos, a taxa de lixo, compensar ese incremento que non temos feito con esta reducción de Sogama. Eu creo que, bueno, supoño que estará no informe, a verdade é que non me estudio o informe, prometo facelo para o pleno, pero entendo que en parte podería ir por aí, porque sigo considerando que non ten sentido que reduzcamos o lixo, porque ademais é un mensaxe abocado cara a cidadanía. Non podemos dicirlle que o lixo que pagan é caro, é algo que eu personalmente a veces tamén discrepo con compañeiros, porque en realidade o lixo que se paga é moi barato para o custe económico e medioambiental que supón para todos e todas, e que deberíamos de atallar de algún xeito. E me parece un tema fundamental, sobre todo o que se está falando do clima, é algo que sí que está nas mans de cada un de nós. Nada máis, grazas. Algúnha outra cuestión referente á modificación da ordenanza? Non. Bueno, pois unha vez máis agradecer que viñeras aquí a explicarnos. Entón, bueno, pois pasamos a votar o que é esta modificación da ordenanza fiscal reguladora, hasta logo, da tasa do Servicio Intermunicipal Delegado de Recollida, Tratamento e Eliminación de Residuos Sólidos Urbanos e dos puntos limpios da provincia de Ourense. Votos a favor? En contra? Abstención? Moi ben, moitas gracias.
Punto número 3, bueno, 3, o 4 e o 5 son tres modificacións de tres concellos diferentes cos convenios que hai ca Confederación Hidrográfica Miño-Sil, a Diputación e os concellos. O primeiro deles é a aprobación da adenda modificativa do convenio asinado entre a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, a Diputación Provincial de Ourense e o Concello de Esgos para o financiamento, execución e entrega para o seu mantemento e conservación das obras do proxecto do paseo fluvial entre Tarreirigo e o núcleo de Esgos. Entón, bueno, pois o señor secretario ten aquí a palabra. Sí, nada, simplemente indicar que, como señor da Presidencia, trátase dunha adenda modificativa de dito convenio que é do ano 2017 e trátase basicamente de reaxustar as anualidades que estaban previstas, porque parece que non se vai a poder executar no que inicialmente estaba previsto, sin que exista cambio nas aportacións que teñen que facer ao final tanto a Confederación Hidrográfica como neste caso a Diputación Provincial. E ao tratarse dun gasto plurianual, pois exixe, por lo tanto, o acordo do Pleno. Bueno, moitas gracias. Alguna cuestión? Votamos, entón, esta adenda da Confederación Hidrográfica Miño-Sil, a Diputación e o Concello de Esgos. Votos a favor? En contra? Reserva? Moitas gracias. O seguinte, o mismo, a aprobación da segunda adenda modificativa e prórroga do convenio asinado entre a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, a Deputación Provincial de Ourense e o Concello de Bande para o financiamento, execución e entrega para o seu mantemento e conservación das obras de proxecto de prolongación do acondicionamento das marxes do río Badella ao seu paso polo núcleo de Bande. Ten a palabra o señor secretario. Gracias, Presidenta. Nada, neste caso indicar que se trata dun procedimento similar ao do anterior punto, reaxuste de anualidades, sin que supoña igualmente unha modificación das previstas inicialmente, indicar que neste caso xa é a segunda adenda modificativa deste convenio. Moi ben, votos a favor desta adenda modificativa? En contra? Abstención? Moitas gracias. E o terceiro destes convenios, destas modificacións, é a aprobación da modificación do convenio asinado entre a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, a Deputación Provincial de Ourense e o Concello da Veiga para o financiamento, execución e entrega para o seu mantemento e conservación das obras do proxecto de acondicionamento, protección e mellora da conectividade das marxes do río Xares a seu paso polos núcleos de Xares, Ponte e Baños na Veiga. Ten a palabra o señor secretario. Sí, igual ou moi parecido aos casos que anteriormente analizamos, reaxuste de anualidades, polo que hai unha adenda e tamén modificación, neste caso dunha das cláusulas do convenio, en concreto a cláusula 12ª, nos termos que figuran na proposta remitida aos membros da Comisión. Alguna cuestión? Pasamos entón a votar a modificación deste convenio do Concello de Aveiga. Votos a favor? En contra? Abstención? Moitas gracias. Mocións de urxencia non me constan. E rogos e preguntas? Algún rogo, algunha pregunta? Non hai. Bueno, pois moi ben, damos por rematada esta comisión. Moitas gracias.